Queres saber que xente riquiña que canta en inglés me contestou por Instagram e me deixou compartir con vos parte das súas cancións? Non te perdas o seguinte vídeo. E comezamos con Agorafobia. E bueno, a verdade é que as cancións son super cañeras. E esta que vos traio chamase Glorious Mind. O vídeo conta coa colaboración de Luis Zaera, co cal teño unha foto por aquí. Sí. E fai, agardo que vos molen. O seguinte grupo chamase Bokahara. Entusiasmoume moito o estilo de música que fan, é unha música moi variada, tocan estilos moi diferentes. Para min son super guais, a verdad que me identifico moito co seu estilo. A canción que vos traio chamase No. So we say no to every word they shout, since the wind has turned. We say no to every torch that they have burned. We say no for everyone out there who must be afraid. We say no. Este grupo atopei un pouco de casualidade. Eu estaba buscando un grupo de rap que escoitaba eu cando tiña 16, 17 anos, que se chama Deluxe. E nada, buscando este grupo, pois atopeime con Deluxe, pero de Francia. Teñen unha variedade de cancións moi guais. E a canción que comparto con vos chamase Tun Rakak. To die long when you feel we've gone beneath. I remind you where I've been hiding the keys. Seguimos cun grupo, máis que un grupo é unha parella, chamase Drakeford, son de Nashville, en Tennessee, nos Estados Unidos de América. E bueno, descubrinos un pouco pois por casualidade en Spotify Radio. Apareceume esta canción, gustoume moito, a ver que vos parece a vos. Ready or not, whether you know just where you're headed to. Give it a while, I promise I'll reveal my plans for you. Marian Harper é a seguinte cantante. Estaba buscando algo de música nova, música diferente. Pois para mí, para escoitar no día a día, e tamén un pouco para meter neste vídeo, pois dixen, voulle escribir, a ver se me contesta, se me dá o ok para compartir. A resposta foi afirmativa. Comparto con vos a canción que se titula James. Let's creep into your room while it fills with morning light. All the waves take it back where you came from. And we tried to fight them, but all we did was fall. Psychedelic pictures hanging from your bedroom wall. We tried to fight them, but all we did was fall. Sean Coge é un grupo de Sudáfrica. O cantante chamase Sean Coge. Hai outras persoas máis que adoitan tocar con el, pero bueno, ele é a cara visible do grupo. Golden Grey, pois está guai, está guai. And I will hold you until the day that we old and gray, till we fade away. Some things are bad that left unspoken, our little secret we can keep from the world. Never a moment of awkward silence, yeah. Fourth Dimension son dous rapaces que se coñeceron no instituto. A música que fan, que é así moi de bo rollo, moi motivacional. Vou compartir con vos Feco Falla. I feel like a normal guy, but I'm coming up to the sun, and I don't need no memory, just a feeling. Ata aquí o vídeo. Voume despedir cunha canción de Mabel Flores. Non é unha canción en inglés, pero bueno, tamén me fai ilusión poñer esta canción porque é a camiseta que levo posta. Chámase Vamos a volar. Vamos a volar, plega tus alas lento. Vamos a volar, disfrútelo por fin. Iso é todo. Intentei que fora un vídeo así breve, un pouco dinámico ademais. Se queredes saber máis destes grupos, tedes información nos seus perfis de Spotify e demais. Coméntame abaixo a cantos destes grupos coñecías, cal che gustou máis. Recorda suscribirte a esta canle para poder chegar a máis xente. Dalle like e ata outra.